Incluso quiero. Anda. A primeira xuntanza do Grupo Parlamentar do BNG, na que vimos de abordar pois un pouco as liñas de traballo que vamos a desenvolver pois neste período de sesión e tamén as cuestións organizativas internas. Será destas últimas das que eu vos dea conta. Hai unha decisión que xa adoptou a propia Executiva Nacional do BNG que se refire á organización do grupo, que vai a ser quen exerza de portavoz e as viceportavocías do mesmo. Pois neste caso, a Executiva acordou que o portavoz do Grupo Parlamentar do BNG pois sexa Francisco Jorquera, que foi tamén o noso candidato á presidencia da Xunta, e en todo caso que vai haber dúas viceportavocías, unha das cales será ocupadas por Carlos Aymerich e outra por eu mesma, non? E logo tamén vos paso a dar conta un pouco do reparto que fixemos de áreas. Neste sentido, bueno, pois os diferentes compañeiros e compañeiras van a levar sectorialmente pois áreas, en concreto Cosme Pombo, que deputado por Lugo, vai a ser o portavoz en Educación e Universidade e tamén na área de Vivenda. Tereixa Paz vai a continuar levando a portavocía de Medio Rural, máis acompañada neste caso tamén da portavocía en Institucional, Administración, Xustiza e Interior. Eu levarei a portavocía de Cultura e Lingua, así como de Ordenación do Territorio e Medio Ambiente. Carlos Aymerich vai a ser portavoz en Facenda e Orzamentos e tamén na área de Sanidade. Carme Adán pois será a portavoz en materia de Industria e Turismo, en Igualdade en Servizos Sociais. Monse Prado pois vai a ser a portavoz en materias de pesca e marisqueo, emprego e comercio, e finalmente pois o noso portavoz de o portavoz do grupo parlamentar pois vai a ser tamén o portavoz en materias de defensa da democracia e soberanía e en algúns asuntos económicos que teñan que ver, bueno, pois coa creación de emprego, con todo o que ten a ver, digamos, co funcionamento e coas alternativas económicas que vai a defender o BNG. Falando nesta reunión de grupo, de cales van ser as liñas de traballo, os eixos de actuación e tamén as primeiras iniciativas que o Bloque Nacionalista Galego vai registrar e vai defender na Cámara. Penso que non descubro nada se vos digo que traer o Parlamento respostas, solucións aos problemas e tamén traer a voz da xente que neste país padece unha situación social e unha situación económica que non podemos máis que cualificar como desastrosa, como catastrófica, vai ser a prioridade do Bloque Nacionalista Galego. Mas para a nosa política non é só resolver os problemas inmediatos, senón tamén propor solucións e alternativas estruturais, por tanto, de cambio do modelo social, do modelo económico, tamén do modelo no que ten a ver coa posición, co papel que Galiza ocupa, e iso vai ser tamén o que fagamos nesta legislatura. En definitiva, non só resolver os problemas inmediatos, senón tamén ir apuntando solucións para que neste país os galegos e as galegas podamos exercer o que para nós é un dereito básico, vivir con dignidade neste país, gobernar democráticamente o conxunto da cidadanía este país e poder decidir libremente o noso futuro.